O BNG de Caldas non oculta o seu enfado coa Xunta de Galicia pola xestión que o Goberno autonómico está a facer da problemática do río Umia. O encontro que mantiveron o pasado mércores o Comité de Crise do Concello caldense, a conselleira de Infraestructuras e a directora de Augas de Galicia rematou por colmar o vaso. Negaban que no encoro de Caldas se producise nunca a microcistina, que ven sendo a toxina derivada da microcistis, e insistiron no tema de que nunca, en ningún momento, se detectara esta toxina. Esta toxina, como sabedes, é moi perigosa, é unha toxina hepatotóxica e se está xogando reiteradamente, continuadamente, coa saúde de todos os caldenses ao non atallar esta situación. Hoxe os nacionalistas presentaron aos medios analíticas que apuntan que no 2010 sí que se rexistrou a presenza de toxina na auga do río, por iso reclaman a dimisión de Etel Vázquez. E ante esta negativa da realidade, non me queda outra que, cos datos na man e coas analíticas na man, pedir a dimisión da conselleira Etel Vázquez por mentir e insultar a intelixencia de todos os caldenses. Fariña tamén se dirixiu ao presidente autonómico. O voceiro do BNG en Caldas criticou que Alberto Núñez Feijóo non atendera ningunha das solicitudes de reunión que presentou o Comité de Crise e reclamoulle que se poña á frente das xestións para solucionar a problemática do Umia. Insisto ao presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, aunque colla o touro polos cornos, se deixe de enredar e atenda ao Comité de Crise de Caldas de Reis, que somos os lexítimos representantes da cidadanía de Caldas e merecemos que o presidente da Xunta de Galicia, de todos os galegos e galegas, se poña á frente dun problema tan importante de saúde pública e asuma as súas responsabilidades. No encontro, a directora de Augas de Galicia comprometeuse a colaborar co Concello de Caldas na mellora do saneamento da parroquia de Paradivas, ademais de estudar posibles novas captacións de auga, medidas que o BNG ve insuficientes para recuperar o Umia.